Os pontevedreses darán a benvida ás festas da Peregrina cantando. A iniciativa Supercantos, baixo o lema de Aquí cántase, encherá de cantos de taberna as prazas da Boa Vila. A actividade esta dos Supercantos, ou Aquí cántase, que é a gran quedada para cantar o venres antes de que empecen as festas, que xa é unha forma, xa as festas agora da Peregrina agora xa empezan o 10 de agosto, o venres anterior xa se convertiu nunha tradición, eso que só tuvo unha edición, esta é a segunda. A cantada colectiva arrincará ás 9 da noite na Praza da Ferrería. Trasladarase despois a Curros Enríquez ás 10 menos cuarto e o teatro principal ás 10:30, para rematar na Praza da Leña ás 11:15. Os traslados entre as prazas serán acompañados polo grupo de percusión A Treboada do Baixo Miño. Cantaránse en total 20 temas tradicionais que máis de 200 persoas levan ensaiando dende o mes de abril nos 3 locais habilitados no Gorgullón, Campañó e Salcedo. Igual que na edición do ano pasado, moitísimas persoas foron a participar moi activamente durante estes ensaios que están dirixidos por Anxo Xesteira, que tamén vai dirixir a gran quedada para cantar do venres. Non pensedes que é unha cousa así que se improvisa, temos dirección para poder facer as voces correctamente. Durante eses 4 meses, todas estas persoas estiveron disfrutando da actividade, porque moitas delas, hai algunhas que incluso van aos 3 centros. Aínda que a Asociación Maravallada leva dirixindo estes ensaios dende hai 4 meses, aseguran que as pezas son recoñecidas por todos. Apostaría a que o 90% da población as cantou nalgunha ocasión da súa vida. Ao mellor non as chegou a rematar, porque moitas veces as cancións sabes, empezas a cantala e tal, pero non te sabes a letra toda, non? Aseguran que non é preciso saber cantar, e nin sequera haberá que lembrar a letra, xa que se repartirán 1 milleiro de exemplares cas cancións do repertorio. Non fai falta saber cantar, non fai falta nin sequera saber ben as letras, porque as reparten, e hai un montón de xente polo medio que foi os ensaios que tamén anima a continuar e que se pasa extraordinariamente ben, dende nenos pequenos hasta persoas moi maiores, cantando de praza en praza. Isto non é un concerto noso, isto é unha participación de todos. Nós estamos aí para guiar un pouquiño o que sería a actividade, pero nós o que queremos é que participe a xente con nós, non? Os folletos cas letras incluirán ademais un número para participar no sorteo dunha cea nun restaurante da cidade. Con esta iniciativa preténdese que os pontevedreses e visitantes se convertan en participantes activos das festas. Agárdase que participen, como na edición anterior, máis de 1000 persoas.